Bueno, buenos días a todos. Empezamos esta sesión extraordinaria urxente co primeiro punto do orde do día, que é ratificar a urxencia da sesión. Sí. Bos días. A urxencia da sesión ben motivada porque o plan único que hoxe se trae para aprobación no pleno do Concello remata o prazo de petición mañá, co cual require aprobación plenaria e por eso se trae a pleno no día de hoxe. Alguna intervención sobre isto? Non. Pasamos entonces ao segundo... Hai que votarla, sí, perdón. Votos a favor da urxencia. Pasamos ao segundo punto, que é aprobar o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, o Plan Único de Concellos, o pós-2017 da Diputación da Coruña. Ben, pois, como se pode ver na proposta de acordo, traese a este pleno a aprobación do Plan Único de Concellos, denominado Pós-Único 2017. Este plan da Diputación ven sustituir os anteriores planes que había anteriores anos, como denominados POS, PAS, PAI e algunha outra denominación, co cual o que pretenden é que os concellos simplifíquese as tarefas administrativas a hora de facer as solicitudes. Unha novedade é que tamén que dentro deste POS único 2017 hai distintas achegas. Hai unha achega 2016, unha achega 2017 e un préstamo provincial, e como non, igual que existían nos outros planes, un plan complementario. Estamos a falar de que o Concello das Pontes recibeu unha asignación, corresponde unha asignación para este plan de 1.552.433,09 euros, aos que habría que sumarlle os proxectos que engadiremos no plan complementario, co cual falamos dunha inversión preta a 1.900.000 euros. Como ben estaba dicindo, este 1.552.000 euros ven en tres partes fundamentais. Unha achega provincial 2016, no cual, según as bases establecidas pola Diputación, primeiro temos que facer frente a pago a proveedores ou endebedamento con entidades financeiras. No caso das Pontes non existe endebedamento con as entidades financeiras, sí que, según as bases que están no plan da Diputación, sí que temos que facer frente a aquelas facturas de máis de 100 euros que superen en 3 meses o período de pago establecido no Real Decreto 635/2014, co cual, da achega provincial 2016, asignase unha partida de 19.913,23 euros ao pago a proveedores facturas que cumpren con este requisito. Xa despois, dentro da achega provincial 2016, que a súa totalidade son 419.576,51 euros, van dous investimentos ou obras que serían, primeiro, a mellora de pavimentos e servicios na Avenida Galicia, fase primeira, que é un proxecto que consiste na eliminación do desnivel entre a carretera máis as aceras peatonais, con un afirmado da zona de rodadura e aparcamiento mediante aglomerado impreso con dibuixo de adoquín, protegido con unha capa de protección a base de resinas que alcanza a cota da acera peatonal e que realizarase con baldosa prefabricada de color e forma idéntica a existente xa na Avenida da Coruña. Tamén contemplará este proxecto a mellora do alumeado, coa execución de arquetas, canalización, cableado eléctrico, a máis da sustitución das actuais luminarias por luminarias LED en toda a calle. Tamén incluínse captafaros LED en cada sentido de circulación nos pasos de peóns. Instalarse tamén mobiliario urbano, con instalación de 4 papeleiras, 7 xardineiras e 4 bancos, e sustituiránse os alcorpes existentes por outros de idénticas dimensións e similares características, formados por un borde de adoquín e pavimento continuo de caucho en color marrón.
E, ademais, haberá unha separación na rede de drenaxe da rede de saneamento, coas acometidas necesarias, a instalación de sumidoidos, conectando augas abaixo ca rede de pluviales existentes. Este proxecto está cifrado en 239.758,28 euros. Xa un segundo proxecto, que sería a mellora da pavimentación e servicios na rúa Chamoselo, por un importe de 159.905 euros, mediante o cual o que se vai a facer unha serie de intervencións, como é a mellora da funcionalidade, con beirarrúas máis amplias para os peóns, bandas de aparcamiento en línea a ambos os dous lados e reserva de espacio para a colocación dos contenedores de recollida de lixo. Tamén farase unha mellora da seguridade vial, con definición dun único sentido de circulación, con incorporación á rúa dende a Avenida de Lugo e saída cara á rúa cara á Vía Romana. Mellorase a accesibilidade e mellorase a pavimentación a través da sustitución do pavimento de beirarrúas e o firme co aglomerado, e tamén haberá mellora das redes de servicios mediante a sustitución do tendido de alumeado e así como a mellora da rede de saneamento con unha separación das pluviais e fecais. Co cual, a Achega Provincial 2016 está composto por o pago a proveedores estes dous proxectos por un total de 419.576,51 euros. Despois, hai outra achega denominada Achega Provincial 2017 que está dotada de 681.811,83 euros e aquí métense dous proxectos. O primeiro sería un proxecto de ejecución dun campo deportivo de herba artificial que vai facilitar e albergar a maior cantidad de deportes posibles e que permita a gran cantidad de uso que se dá, que permite este tipo de pavimento frente ao de herba artificial, de herba natural, perdón. Pois a herba natural aquí debido á climatología sufre bastante o uso intensivo. Estas obras do campo deportivo de herba artificial van a cumprir as características técnicas que exige tanto a Federación de Fútbol como a Federación de Rugby, adaptándose para a práctica do deporte en dimensións de 111 por 71 metros para o fútbol e 100 por 65 para 95 por 65 para o rugby. Tamén permitiría que neste mesmo campo deportivo de herba artificial dous campos de fútbol 7 con dimensións de 65 por 44. A este proxecto hai que tamén, dentro da Achega Provincial 2017, tamén vai a reparación e mellora en firme no poboado da Fraga, que son a rehabilitación superficial da capa de rodadura, o aglomerado, nos viais que bordean o poboado da Fraga para dotalos de unha óptima calidad, tanto estructural como superficial, dotándolle de maior comodidade e seguridade a este firme. En total, estes dous proxectos son 681.811,83 euros. Xa unha terceira parte deste posúnico sería o préstamo provincial 2017, co cual o Concello das Pontes podería dispoñer de 451.044,75 euros, os cales metemos a cargo deste préstamo provincial 4 proxectos. O primeiro sería un proxecto de acondicionamento da parcela para a zona de ocio e espacemento, que ten por objeto a demolición das construcións de propiedade municipal que están situadas no entorno do Mercado Vello, proxectándose igualmente o retranqueo do centro de transformación ali existente, co fin de crear unha zona de césped axardinada con bancos, papeleiras, para crear un lugar para ocio e esparcimento. Este proxecto sería por 179.907,91 euros. O segundo proxecto sería a instalación de módulos prefabricados no entorno do Lago dos Pontes por un importe de 139.928,08 céntimos,
no cual plantease dar servicios ao Lago das Pontes mediante módulos que sean usados como aseos públicos ou módulos para quiosco bar con opción de ampliación mediante módulos de almacén ou módulos plataforma e pérgola. Asimismo, ubicaránse duchas de playa vinculadas aos puntos de servicio propostos. Ademais, para complementar esta infraestructura, hai outro proxecto que é a dotación de servicios urbanos na praia do Lago das Pontes, que está dotado con 100.401 euros con 14 céntimos, no cual consiste na dotación da rede de saneamento, rede de electricidade e rede de abastecimento de auga á praia do Lago das Pontes. Nestes casos, tanto a rede eléctrica como a rede de saneamento, como a rede de abastecemento, a rede eléctrica e a rede de abastecemento chegan actualmente hasta a actual caseta de turismo e hai que facer toda a infraestructura hasta a zona de praia. No caso da rede de saneamento, o que se vai a proceder é a ejecución das obras necesarias para permitir a recollida das augas fecais mediante un sistema de bombeo para sacalos do longo da praia. A rede de saneamento irá todo ao longo da praia. Xa por último, dentro do préstamo provincial, vai incluído tamén a reparación e mellora de firme en Caxete e Terbá por 30.807,62 euros. Son obras de rehabilitación dos viales que van ao Caxete desde a carretera principal e a Terbá desde o cruce do Pazo hasta os núcleos rurais para dotalos de unha óptima calidad estrutural e superficial e darlle comodidade e seguridade aos usuarios. Con estas tres partes que acabo de dicir, chega 2016, chega 2017 e préstamo provincial, o montante total son 1.552.433,09 euros, ao cual o plan único tamén hai que ten unha parte que se chama post-complementario, igual que tiña os anteriores plans, que neste caso vámoslo a dotar con 337.932,82 euros para o desenrolo de dous proxectos de infraestructuras. Unha sería a rehabilitación da Rúa Sanxán, que debido á antigüedade da misma, tanto na rede de saneamento como no de abastecemento, que estaban bastante deteriorados, e aparte a solera que ten actualmente de hormigón, está tamén denota o paso do tempo, o que se van facer é acometer a renovación de abastecemento e saneamento, e así tamén como a canalización de alumbrado e a pavimentación acorde ás calles do entorno. Xa por último, decir que esta rehabilitación de Rúa Sanxón era por 218.576,02 céntimos. E xa por último, dentro do post-complementario, sería o condicionamento e mellora da accesibilidade na Rúa Saúde e na Rúa Ourense, con un total de 119.356,80 euros, e que consiste no condicionamento e mellora da accesibilidade mediante ampliación das actuales aceras, facilitando a transición á vía pública por parte dos viandantes e ademais mellorase a iluminación, a sustitución das farolas iluminares existentes, tamén dotación de mobiliario urbano. Estas actuacións levaránse a cabo no tramo sur da Rúa Ourense, que comunica coa Avenida de Ortigueira e coa Rúa Saúde, e o tramo que discurre entre a Rúa Saúde desde a Rúa del Rectoral hasta a Rúa Ourense. Isto, basicamente, é a proposta de acordo que hoxe traemos para aprobar o Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, que se pon aquí ao pleno. Como dixen, 1.552.433,09 euros dentro do que é o plan propiamente, máis 337.932,82. No plan complementario falamos dunhas inversións de preto de 1.900.000 euros. Intervencións? Sí, Manuel. Desde el Grupo del Partido Popular vamos a votar a favor, pero sin embargo quería hacer alguna puntualización. Primero,
por lo menos con este grupo no se contó para tratar este tema con la suficientemente premura, con lo cual llegamos a la comisión ayer en la que se nos presenta un plan de obras y hoy el pleno para aprobarlo. Y evidentemente somos conscientes de que son gran parte de ellas obras muy necesarias y que van a beneficiar a los vecinos, pero a lo mejor trabajando con un poquito más de antelación en una planificación, pues la oposición podría haber propuesto alguna cosa o por lo menos dejar constancia de cuáles podrían haber sido sus prioridades. Y por respecto al contenido del plan, solo dos preguntas. Por un lado, ese campo de hierba artificial que se va a construir y financiar con fondos públicos, querría saber posteriormente cómo se va a gestionar, o sea, si lo va a gestionar directamente el Concello o si va a conceder a alguien la concesión a la hora de establecer turnos de uso, etcétera, etcétera. Y también entre las intervenciones que se van a hacer en la playa hay un kiosco bar, y también me interesaría saber si tenéis decidido cómo se va a gestionar, si se va a conceder o se va a abrir concurso para la concesión de la explotación, etcétera, etcétera. Gracias. Sí, bueno, vou a contestarche esas dúas preguntas. En principio, o campo de erva artificial, o igual que o campo que se fixo fai pouco tempo e outras instalacións deportivas, pois se está, bueno, estudiando xa para facer un regulamento que englobe un pouco pois todas as instalacións deportivas, as que xa temos, as que se van a facer e, lóxicamente, as que xa hai previsión ou están en proxecto tamén para levar a cabo, o sea que é un tema que se fará unha xestión conxunta de todo isto. Respecto do quiosco da playa, efectivamente se sacará a un concurso, igual que se fai ou se fixo xa con algunha instalación deste tipo tamén de propiedade municipal. Unha vez que estén instalados, se sacará o correspondiente prego e, polo tanto, unha concesión para a xestión desto. Alguna cousa máis, Manolo? Sí, xuntos. Hola, bons días. Nos ímonos abster porque non podemos votar nin a favor nin en contra de unha documentación que non tuvemos a posibilidade de ler na súa totalidade, bueno, polo menos a grandes rasgos. Convocóusenos para a comisión o martes ás 3 da tarde, para unha comisión o mércores, só tuvemos pola mañá para ler a documentación, unha documentación de moito volume, entón non nos podemos pronunciar nin a favor nin en contra, ímonos a abster. Queremos deixar claro que hai moitas das obras que se recollen neste plan que son necesarias e de feito no propio proxecto se di que deben de priorizarse as obras que conteñan asociadas a servicios obrigatorios e das que os concellos teñan a disponibilidade dos terreos. Hai moitas destas obras sí que son beneficios para toda a veciñanza, como son mellora nos pavimentos na Avenida de Galicia, mellora na Rúa Chamoselo, na Fraga, no Caxete, Terbá, tamén a da Rúa da Saúde e a da Rúa San Juan. Pero despois creemos que hai outras obras que non cumpren con este requisito, como poden ser o campo de erva artificial do Pobo das Veigas, para o que se destinan 650.000 euros, un tercio de todos os cartos presupuestados, e que creemos que non cumpren o requisito de ser un servicio obrigatorio para o Concello. Está moi ben o campo de erva artificial, pero xa que se priorizan os servicios obrigatorios, hai moitos lugares deste Concello que ainda non teñen acceso aos suministros básicos. E creemos que se debería de priorizar eso. Xa dixestedes que iba a desfacer unha ordenanza para regular o campo de erva artificial,
parecenos ben, esperamos que esteñan recollidos outros clubes e outras actividades deportivas das Pontes, e non só o Club de Fútbol Endesa. Non é o Club de Fútbol Endesa, María. Perdón, Club... as Pontes. Perdón. En canto a obra de acondicionamento de parcela para a zona de ocio e esparcemento, según parece, se van demolir todas as obras que están alrededor do mercado, todas as edificacións que están alrededor do mercado para facer unha zona verde. Creemos que hai que barallar. Tedes algunha alternativa para os locales o Mercado Vello, porque hai carencia de locales para as actividades culturais. Nós, precisamente, esta tarde imos facer unha charla. Sempre temos moitos problemas para atopar un local no que poder facelas. E se agora va derrubar o Mercado Vello, non quedarían moitas outras alternativas. Entón, primeiro debería, antes de derrubalo, establecer outros lugares. Tampouco se fala nada nese proxecto de outro que teñades pensado facer sobre un centro de ocio, me parece que era Cuberto. E non se di nada nel, ni se ten previsto decir nada, facer nada ao respecto. E o proxecto está pagado. En canto ás obras do lago, igual que as do poboado das Veigas, aínda non se ten a propiedade, o Concello non ten a propiedade. Aí está o convenio firmado, pero creemos que a propiedade non existe. Os servicios de saneamento, electricidade e abastecemento, xa dixemos no seu momento que deberían de ser sufragados por Endesa. Vemos de novo as primeiras inversións que nos trae, os primeiros gastos que nos trae o convenio. Coincidimos con Escourido en que hai que efectivamente regular os módulos, sobre todo a adxudicación do quiosco no lago. Decir tamén a este respecto que tamén se encargaron por este Concello numerosos proxectos que están pagados para realizar no lago, un anfiteatro, algo así, e que finalmente acabamos con os módulos prefabricados. Non nos parece tampouco a mellor alternativa, porque o que estades facendo é gastar por gastar en proxectos que despois non levades a cabo. As únicas obras que reúnen todos os requisitos son precisamente as que están no post complementario, que son as que posiblemente non se executen, que son as de mellora na accesibilidade en rúas da saúde de Ourense e a rehabilitación da rúa San Juan. Son as únicas que teñen todos os permisos e as únicas que teñen todas que cumpren os requisitos que establece o plan. En conclusión, son as vosas obras. A nos, dende que se abreu o plan, non se nos deu información de ningún tipo, non se nos chamou para preguntarnos se tiñamos algunha alternativa, algún proxecto, non se lle deu á veciñanza a posibilidade de decir o que quería. Supoño que falaríades con algunha asociación de veciños, pero xa sabemos como que non é o total da veciñanza. O que dixen antes, que se deben de priorizar os servicios esenciais,
para a veciñanza que son as vosas obras. E tamén destacar que no plan se di expresamente que con esta liña de subvención se suprimen outras como son destinadas a cultura, a deportes, promoción económica, desenvolvemento de servicios sociais, políticas de igualdade e envellecemento activo, que estas se deben de consignar nos orzamentos deste Concello. Non sei se tedes previsto ou incrementadas as partidas nos orzamentos este ano. Nada máis. Incidir eso para ser un proxecto como creemos que debe de ser, se debería de dar máis participación á veciñanza. Bueno, vamos por parte, porque puxeche en riba da mesa varias cuestións, e sí que me gustaría aclaralas, xa punto por punto. En primeiro lugar, dis que efectivamente hai obras que son necesarias, pero entendes que outras non o son, inda que non o manifestaste así, sino que, empezache a poñer as distintas pegas que vos, dentro do vosso grupo, llevedes a esas outras obras que nos incluímos. Me equivoco? Bien. E falas aí da demolición, e dis que hai que barallar outras alternativas. Bueno, vamos a ver. En primeiro lugar, ese proxecto da demolición é un proxecto xa de antigo, algo que conleva, lóxicamente, a partir da demolición, a construción dun edificio do que xa se ten falado en moitas ocasións en este pleno tamén, e do que son coñecedores prácticamente o 100% da veciñanza de As Pontes. E esa é a intención que permanece, e efectivamente hai un proxecto para construir ese edificio. Que pasa? Para construir ese edificio hai que primeiro demoler os edificios existentes. E os edificios existentes, como moi ben sabedes e saben todos os veciños e veciñas das Pontes, pois son, entre outros, ou eran, en este caso, a casa de Don Pedro, que xa se derruiu, e un dos problemas co que nos atopábamos era precisamente o edificio da Cámara Agraria, propiedade de Medio Rural, e foi un edificio que se alongou bastante no tempo a adquisición dese edificio hasta que se poido dar a alternativa, neste caso a Medio Rural, para a instalación da Cámara Agraria no edificio de servicios da estación de autobuses. E unha vez feito eso, pois conseguimos a titularidade dese edificio para poder derruílo tamén, pero foi tamén fai pouco tempo, foi algo que se alongou no tempo. Agora, hai que tamén hai un transformador que hai que soterrar, porque senón tamén impide a construción, e efectivamente hai distintos edificios, digamos, ou infraestructuras que sí que son xa propiedade do Concello. Ben, para poder, como digo, construir o edificio hai primeiro que demoler todo eso e acondicionar esa zona, porque, lóxicamente, ese edificio non vai a ser algo que se vai a executar inmediatamente, senón, como moi ben sabes, este planeamento de obras, por chamalo de algún xeito, que se incluye hoxe no Plan Único de Diputación, pois, lóxicamente, ten unha tramitación que, desgraciadamente, que seguro que tanto a vos como a nós especialmente, pois, tamén se nos fai demasiado longa. Oxalá todo isto fora o trámite moito máis sinxelo de aprobalo hoxe aquí e que en un mes poidéramos empezar a executar as obras. Pero non é así. A súa tramitación é larga, a Diputación ten que aprobalos, comunicar, os concellos preparar, lóxicamente, os distintos pregos, licitalas, facer as contratacións e, posteriormente, iniciar as execucións. Polo tanto, é longo e, unha vez que se empezan as obras, pois tampouco podemos ter eso derruído hasta que empecemos a construir o edificio. Polo tanto, procedemos a acondicionar esa zona para que se poida utilizar para, posteriormente, desarrollar aí o proxecto dese edificio multifuncional, dese edificio que digo que levamos falando.
Falas tamén de as propiedades do lago, as propiedades do lago, en este caso, moitas veces tamén neste pleno se leva falando e se comenta de que non facíamos nada no lago. Sabes das dificultades cas que nos atopábamos, precisamente por non ter a titularidade deses terreos. Polo tanto, non podíamos dotalo de servicios, como podían ser, neste caso, a auga, o saneamento, o alumeado, e, polo tanto, os baños públicos, estaban alquilando uns baños, sobre todo na época estival, onde hai moitísima máis xente, uns baños químicos. Lóxicamente, agora, só co propio convenio, nos abre esa vía de poder invertir aí e mellorar todos eses servicios e, polo tanto, agora que podemos, é cando o facemos, non? E creemos que non é que sea unha obra necesaria, é que, neste caso, referíndome concretamente ao saneamento e ao alumeado e ao abastecemento, non é que sexa necesario, é que é imprescindible. Hai que dotar de servicios esa zona para poder ir mellorando pouco a pouco. O cal non significa que se renuncie a outros proxectos que pouco teñen que ver con estos que plantexamos agora, que creemos que son imprescindibles, como digo, para dotar xa de melloras e de aqueles que son de un uso inminente, non? Para todos os veciños e veciñas, pero tamén para os foráneos que son moitos os que nos visitan actualmente na época estival. Pero, efectivamente, hai outros que serán facendo, como é o caso tamén do moitas veces falado aquí, un acceso peatonal que facilite o acceso das persoas sin ter que dar toda a volta pola pista. E tamén susceptible de outras melloras ao largo do tempo. Pero, en calquer caso, o Plan Único de Diputación é o que é un plan moi importante, neste caso, estamos a falar de 1.552.000 euros, que nos... o que hai que ceñirse en algunhas cuestións e dá para o que dá. E nos nesa intención de priorizar, sobre todo non xa as cousas máis necesarias, sino aquelas tamén que consideramos imprescindibles, como estou a falar do tema do lago concretamente, as incluímos. Non significa que se renuncien a outras, sino que precisamente este plan nos dá moita liberdade en ese sentido e poderemos acometer xa sexa con fondos propios ou con subvencións de outras administracións, outros proxectos nos que xa estamos pensando en outros que xa están, como moi ben decías, redactados. Falabas dos módulos prefabricados de gastar por gastar. Repito, non é gastar por gastar. Creemos que hai que dotar a playa dunhos servicios e tamén dunhos servicios de calidade e consideramos que estes módulos reúnen os requisitos. Non entendemos que non debemos facer construcións definitivas, entre outras cousas, porque o lago ou a playa, lóxicamente, creemos que é algo que pode ir mellorando e implementándose ao largo do tempo e que tampouco debemos meternos a obras, neste caso de construcións de baños, por exemplo, definitivas, entre outras cousas, porque, quedaría un pouco fora do que é a imaxe do lago e creemos que hai que facer as cousas que tamén a estética deso garde un pouco a estética conxunta de todo o entorno. Falas das obras do PAS complementario e decías exactamente que posiblemente non se executen. A verdad, María, non sei de onde sacas eso, ou me parece que é un pouco descoñecemento, me vas a permitir, do que é o PAS complementario, o POS complementario, porque, pero xo vou explicar. O POS complementario, neste caso, son as baixas que se reciben das obras anteriores, de todas as obras que se van a executar. Lóxicamente, nas licitacións, hai unha serie de baixas. Ese é un diñeiro que non se perde porque
se incluye en outros proxectos que lles chamamos os complementarios. Se as baixas son as suficientes para cubrir íntegramente os proxectos, pois se executan así, e se non, o Concello ten a obriga de poñer parte do que falte, a parte correspondente que falte para executalas. Pero iso non significa, nin quero que poñas en duda que posiblemente non se executen, porque se van a executar. De igual xeito que se executan todos os complementarios, se executaron todos os complementarios. É certo que se dilata moitísimo máis no tempo porque non se poden licitar hasta que se finalizan as outras obras. Polo tanto, estamos a falar de que aínda se dilata moito máis no tempo a licitación deses proxectos que van incluídos no complementario. E dicíase que, a modo de conclusión, que son as nosas obras, que non se vos deu información. Bueno, non son as nosas obras, son as obras de todos os veciños e veciñas das Pontes. Si é certo que son as obras que nos priorizamos, ou as obras que nos entendemos, como che dicía, que deben de ser as que vayan agora. E o facemos, non, como decías tú, que as asociacións non representan a toda a veciñanza. Bueno, representan en boa medida a maior parte da veciñanza e son obras que sí están consensuadas, na maior parte delas, con todos os, bueno, a maior parte dos veciños e veciñas das Pontes. Por que? Bueno, porque en moitos casos moitas destas obras salen, lóxicamente, deses contactos co distinto texido asociativo de As Pontes e coas conversas cos distintos, pois xa se chamen asociacións deportivas, asociacións culturais, asociacións veciñais e, polo tanto, son necesidades que, de unha maneira ou de outra, ou en algún momento ou en outro, foron plantexadas e plasmadas polos distintos colectivos de As Pontes. E, polo tanto, nos as temos en conta e, en moitos casos tamén, son obras que nos entendemos que é a única oportunidade que temos de leválas a cabo. Comprenderás que dispoñer de un montante de diñeiro tan importante como é 1.552.000 para poder incluir todas estas obras, pois nos dá moitísima facilidade. De ter que facelo sin contar con esta subvención, pois non poderíamos executar íntegramente todos estes proxectos. Para dispoñer de fondos propios, digamos, nun montante tan importante, pois teríamos que ir priorizando de outra maneira, ao mellor, e ir, pois, facendo en un máis longo espacio de tempo. Este plan, pois, danos esa facilidade. E dis que destacabas, en concreto, que con este plan se suprimían outras liñas de axuda por parte da Diputación. Eu quero facer aquí unha defensa total e absoluta deste plan único de Diputación. Por dous motivos. En primeiro lugar, porque coñezo ben como se facía, como era a maneira de facer as cousas na Diputación no pasado, nun pasado moi reciente, no que aos concellos non se lles daba esta facilidade. Entonces, en primeiro lugar, facer esa defensa a ultranza do reparto, en este caso, que fai a Diputación da Coruña dos seus remanentes e dos seus fondos para cos concellos. E, en segundo lugar, facer tamén unha defensa a ultranza por outros motivos. E é que con isto o que se nos dá é aos concellos unha autonomía total e absoluta para decidir a nosa xestión e decidir precisamente en que queremos priorizar e ter de algún xeito esa autonomía a hora da decisión. Entón, benvida sexa esa autogestión e esa autonomía que se nos dá aos concellos, inda que os fondos veñan, como digo, de outra administración, neste caso da Diputación. E non significa que se supriman outras axudas, que sí é certo que nos aquí, en este caso, incluímos en todas estas obras que vos presentábamos, pero, o resto de servicios, hai outras subvencións que a Diputación mantén
pero aquelas outras que iban destinadas a outros servicios aos que ti facía referencia, pois se acometerán con fondos propios. Isto, ao final, é, digamos, unha cuestión de, como dicilo, de intercambio, por así decirlo, non? Si temos máis cartos que dedicamos a obras, pois son máis cartos que non vamos a dedicar de fondos propios a obras e, polo tanto, que poderemos dedicar á cobertura deses outros servicios. É sencillamente unha cuestión de priorizar, pero que nos dá esa facilidade á hora de decidir e á hora de planificar un pouco a inversión dos recursos do Concello. Pouco máis que añadir, creo que fun contestando a todas as cuestións que plantexabas. Algúna cousa máis? Sí, ao final non deches alternativa ao mercado vello, como sala, non hai, é que non hai donde para facer exposicións nin para facer xuntanzas. Dúas. Pois sí que deben de levar retraso as obras estas do poscomplementario, porque as do ano pasado ainda están sin executar. A Rúa Rosalía de Castro precisamente está daqui detrás do Concello. No, corríjote, a Rosalía de Castro e o Concello non son complementario, pertencen ao PAS 2015, co cual estás errada. Non recordo ahora mismo, porque teño que falar de memoria, pedígoche que o POS do ano pasado está en licitación, se non está para resolver, se non que me corrija a secretaria, pero que de memoria así tampouco lo sei. Pero bueno, Rosalía de Castro, en cualquier caso, detrás do Concello son obras pertencentes ao PAS e que están para adjudicarse, espero, non máis tarde de 15 de marzo, por aí, espero. Dende 2015, claro. No, pero chamalle 2015, pero na convocatoria son o ano pasado. Bueno. A ver, María, non te... Non sei, a ver... María, perdona, non... A ver, mira, explico. Non nos dades tempo para mirar a documentación, estamos aquí, que non nos enteramos de moito, e despois tampouco explicares como son as cousas. Como dixen ao inicio da miña exposición, o POS único o que pretende é unificar todos os planes que viña sacando a Diputación. Dentro destos cartos, para que entendas un pouco, decir, hai cartos que son propios da propia anualidade que che permiten destinalos a calquer tipo de investimento sin ningún tipo de condicionante, e despois son cartos provenientes de remanentes que ten a propia Diputación. Nese caso era o que pasaba co PAS 2015, que eran cartos que no 2016 colleron do remanente a Diputación do 15, por iso lle chaman 2015, que son cartos que quedan do 2015, e que para usalos teñes que ter unha serie de condicionantes, como é, por exemplo, que as obras sean financieramente sostibles. Esa é unha das condicionantes, por exemplo. Por iso é o tema. Cando eu me expliquei na exposición inicial, a mí non foi todo didáctico pedagógico que debía de ser, pero neste ano, é dicir, o POS único, as tres achegas que ten principais, a achega 2016, a achega 2017, préstamo provincial, máis o complementario, que sí, volvo a insistir, vanse ejecutar esos dous proxectos, porque esos dous proxectos van a costa das baixas das licitacións dos outros 8 proxectos que vamos a ejecutar. Esas tres achegas distintas son a achega 2016, que volvemos a estar o mismo, é dicir, se interpretas eso, é algo de 2016, non, son cartos que proveñen da Diputación de fondos de 2016 que van teñer unha condicionante. Esas obras teñen que cumplir con uns criterios que son finalmente sostibles. Entonces non demos lugar a erros nin confusións. Explico así, espero que o entenderas. De todas formas, María, mira cales son as bases exactas tanto do POS como o pasado PAS, que moi ben explicado por parte da LEN, que non se refire a que sean cartos do 2015, non. Son obras e proxectos que se presentaron no 2016, pero a Diputación lle chama así porque vai con remanentes da Diputación do ano 2015. Pero, bueno, leite as bases e verás un pouco como é o procedimento. É complicado, porque ás veces nos lían precisamente tamén en este, como ves, pon a chega provincial 2016, vale? E xa estamos no 2017. Pero, bueno, e despois outra cousa que ti falas, como cando decías que o complementario que posiblemente non se executar, e eu che decía que posiblemente non, con total e absoluta seguridade que se vai a executar igual que se executaron todos os complementarios. É certo que sempre van con máis retraso, por iso que che explicaba a Len, non?
e tamén sabes que os procesos de contratación pois son, eu incluso me atrevería a decir que tediosos, porque son moi lentos. Vale? Agora mesmo, cada vez que se saca unha obra ou algo a licitación, pois o número de empresas que se presentan é moi considerable, se están a presentar en algún caso a 40 e pico empresas, en algunha obra incluso máis, é dicir, creo que algunha licitación por aí chegou casi a 60 e pico empresas ou 70, e son todo pois, bueno, un arduo traballo por parte do equipo técnico da xente, neste caso os técnicos que conforman a mesa de contratación, para estudiar todas esas ofertas. Se hai baixas temerarias, lóxicamente, hai que dar un prazo para a xustificación, para a subsanación e demais, e se dilata, son procedementos que se dilatan moitísimo no tempo. Por iso eu dicía que demasiado, ao principio, que se dilataban demasiado no tempo, moitísimo máis do que nos gustaría a todos. Pero, en calquer caso, son prazos que hai que cumplir en moitos casos obligatoriamente, porque así están reflexados, e en outros casos prazos que hai que cumplir tamén porque vai un pouco na dinámica de a agilidade coa que se faigan as mesas de contratación, a agilidade tamén na que contesten en moitos casos as empresas, e logo son cousas que, como digo, leva demasiado tempo, moito máis do que nos gustaría a todos. E facíasme unha pregunta que non recordo agora ao final, me preguntabas algo? Sí, que non me deches alternativa sí. ao Mercado Vello, sí, tamén, perdona. de paso, bueno. que non falamos hai ali un establecemento comercial, hai que indemnizar a esa persoa ou non, en que cantidade. Nas obras, efectivamente, sí que me lín as bases. Insisto outra vez en que son de novembro do 16, e que hai unhos proxectos aí arriba que levaron tempo a facelos, son moi complexos e puídose nos dar acceso a eles en trámites en fases anteriores. E, ademais, os honorarios deses proxectos haberá que pagalos, non figura nin a súa cantidade, nin o que costan, e non están incluídos dentro do plan, porque pon que a Diputación 0 euros, o sea, non se fai cargo do pago dos honorarios deses proxectos. Que máis? Bueno, en principio eso. Bueno, pois, vamos a ver, falabas da alternativa para as vosas xuntanzas, que non, bueno, para as xuntanzas, que non falabas que vos, por exemplo, non tiña de sitio para unha xuntanza que queredes facer. Vamos a ver, para vos, para calquera, neste caso, para calquera veciño ou calquera asociación, calquer colectivo, o que se utiliza habitualmente pois son a Casa do Peso, o Cinalobi, a sala de usos múltiples, neste caso tamén da Casa do Peso, e en algún caso pois está utilizando tamén o espacio libre no mercado, o espacio na segunda planta do mercado e tal. Bueno, hai para determinados casos, obviamente. Hai alternativas xa, outra cousa é que haxa os horarios ou o día que cada un pretende. Lóxicamente, no momento en que se derribe ese espacio, pois que xa non é un espacio que se utilice agora mesmo para xuntanzas, senón que está a sala de exposicións, que supoño que é o que te referías. Lóxicamente, pois, as exposicións que haxa se farán na Casa do Peso, como xa se teñen feito outras en moitas ocasións, e provisionalmente, pois, lóxicamente, se utilizará ese espacio. E tamén se adaptará ou se utilizará, cando así sexa necesario, se coinciden dúas exposicións, que, como digo, xa é cuestión de planificación tamén por parte do Departamento de Cultura para esas exposicións, pero se en alguna planificación coinciden dúas exposicións, pois se habilitará outro espacio en outro edificio público dos que conta este concello. Como digo, será cuestión de planificación, evitar que coincidan e que dé tempo para todos sin ter que renunciar
renunciar a nada. Isto é como todo, cando se fai unha obra, lóxicamente genera unhas molestias ou uns inconvintes que son transitorios, que son temporales e, en este caso, pois un deles, efectivamente, pode ser, en este caso, o tema das exposicións. Pero, como digo, hai alternativas. Perdón. Sí. Hai alternativas e non será ese un problema no tema das exposicións. E se pode contar, como digo, en outros espacios públicos que, ademais, xa reúnen as condicións para poder albergar exposicións e xa se está facendo, como é o caso concreto da Casa do Peso, xa se ven facendo dende fai anos, tamén utilizando os seus espacios para albergar exposicións. Falabas dos proxectos, dos honorarios dos proxectos, efectivamente non se contemplan dentro do que é a liña de axudas deste plan, pero os proxectos, obviamente, hai que facelos e hai que pagalos. E, lóxicamente, se pagan, en este caso, con fondos propios e moitos máis que se pagarán, porque moitos máis que se farán. Iso non che quepa ningunha dúda. Porque, entre outras cousas, nós estamos convencidos de que temos que seguir acometendo proxectos para o desarrollo das pontes e vamos a seguir acometendo no futuro moitas inversións dentro do que é o Concello das Pontes. E cando falo Concello non me refiro á Casa do Concello, refírome a todo o término municipal de As Pontes e, polo tanto, haberá que facer moitísimos máis proxectos. Venega, sí. A ver, bo día. Nos, antes de dar o noso posicionamento, queríamos facer algunhas preguntas, porque imagino que terán resposta, xa que estades todos os concelleiros con competencias aquí, e dentro deste plan aparecen unha serie de facturas que se vos obriga a pagar. Aquí o plan non é tan aberto, senón que pon unha obriga, cando menos, que cando non se cumple co pago a proveedores previsto en esos días que fixa, e cando supera unha determinada cantidade, pois o Concello non pode lexir, senón que debe de pagalas directamente, debe de entrar, non? Bueno, e aí aparecen unha serie de facturas. Nós onte na comisión non pudemos acceder a elas porque non estaban disponibles. Pedimos para velas, quedamos en velas, é certo, pero, bueno, tampouco implica que agora non se nos poida contestar algunha e, ademais, dar información neste pleno pedagóxico que estades tentando facer, non? E que, por certo, hai que facer correccións, non? Alén aí xa ao principio nos decía que íbamos a facer un investimento preto de 1,9 millóns. Eso no mellor dos casos, non? Porque ben é certo que o complementario se pode financiar con baixas. Logo, se nese 1,5 millóns que nos corresponde hai baixas e dá para cubrir o complementario, o investimento sería 1,5 millóns, non serían 1,9, non? Eso, bueno, imagino que sería xa, pois, xa postos, e falando de tanto carto, pois vamos a subir tamén, non? Ou tamén hai que facer aclaracións. O plan é aberto, pero tampouco permite presentar proxectos por fases. Teñen que ser proxectos completos, non? De aí que esa demolición que vai se lle chame de outra maneira. Se diga que é un espacio de esparcimento e ocio e se diga que van montar papeleiras, bancos e céspede e despois se nos diga que non, que realmente eso xa é para a versión de centro de ocio 4.0 ou 5.0 ou 12.0, xa non sei cal. Por certo, con proxectos pagados tamén xa, é certo. Aí xa non fai falta facer máis, ou non debería de facer falta, porque pagouse un proxecto de centro de ocio multifuncional que eran 200.000 euros, creo recordar, de proxecto. E levamos feito xa, pois con este, non sei se serán 5 ou 6 proxectos, aparte. Co cal, cando se dé feito ese centro de ocio, vai haber que disfrutalo, porque xa solo en proxectos van ben gastados tamén, non? Claro, non permiten fases. Hai que decir tamén que esas construcións que di Monse que van a ser, que non son definitivas, porque hai que ter en conta que o lago é un espacio aberto e non sei canto máis, é outra obriga legal. Ali non se poden facer construcións definitivas. Si non, imagino que en lugar destos módulos podríades facer
ese outro proxecto redactado tamén e pagado que falaba dun centro hosteleiro ali con 1000 aseos ou servicios para 1000 persoas, con un restaurante, con unha terraza que daba ao lago tamén, despois un acceso que iba en zigzag. Home, son proxectos redactados, non? Que estaban por aí, xunto co Museo da Minería, que xa sabedes que compartían o estudio xeotécnico. O que era do proxecto da minería tamén aparecía aí. Sería porque o redactor era o mismo e trataba de aforrar custes tamén. Claro que se fan proxectos e claro que se pagan proxectos. O problema é que se executen os proxectos, non? Pero, bueno, esos son aclaracións. Nós queríamos facer algunha pregunta respecto desto que tamén vai, que van casi 20.000 euros para pagar facturas, non? E, pois, se alguén nos pudera contestar que isto de unha comida, un catering de 1.000 euros que pon tirada ISPC, non sei o que, nós non sabemos o que é tirada ISPC. Entón, eso podíanos aclarar cal é realmente o concepto. Ou, se queredes, outro que pon publicidade e conferencia, que son 363 euros. Gustaríanos saber de que é esa conferencia, non? Ou o amaño de casi 600.000 dunha cancela, pois tamén nos gustaría saber de onde ven esa cancela, non? Ou onde está, mellor dito, non? Gustaríanos saber tamén se esa comida da Garda Civil, que son 150 euros, ten algo que ver ca que xa pagachedes fai pouco, que era a festividade da Hispanidade, non? Que tamén era da Garda Civil, non sei se era da mesma, non? Ou outra comida que hai aquí de 107 euros, que pon comida, pero non pongo máis concepto tamén, non? E despois aparecen algunhas de servicios eléctricos que falan do termo fixo. Entendemos que será o termo fixo de potencia e son, bueno, de 1.400 euros, de 2.800 euros, e era por si nos podíais aclarar eso. Despois, esperamos ter o acceso ás facturas, podelas ver e concretalos, non? Decir que en ese montante de 20.000 euros, home, pois destinades casi máis dun 10% que son comidas e un 22% a publicidade tamén, non? Home, menos mal que veo o plan da Diputación para pagalas, senón igual nunca sabíamos delas e igual ainda se tardaba máis en pagar tamén, non? Non sei se nos podedes decir de onde veñen estos conceptos. Primeiro vou a contestar, Cheo, repito, como tú sempre metes todo no mismo saco, e despois hai que ir tamén buscando nas túas palabras para poder contestarche, non? Non sei cal é o problema, chámame a atención, non me sorprende, pero, en certo modo dame pena, vale, que a postura do BNG sexa outra vez a mesma de sempre, ou poida interpretarse que sexa a mesma, de criticar os proxectos que se traen aproveitando de algún xeito non de apoiar os proxectos que se traen, de decir si son bons ou non os proxectos que se traen, senón de falar daqueles que non se traen porque que aínda non se fixeron. Repito o mesmo que lle dixen a María, non se está renunciando a nada. O feito de que se traigan estes proxectos agora son porque creemos que hai que priorizalos e que son os que debemos levar a cabo agora. En calquer caso, hai outros proxectos que, na medida do posible, a medida que se vaya podendo, pois se irán facendo. Polo tanto, falemos dos proxectos que traemos e eses outros dos que falabas, como o Museo da Minería, como o edificio multifuncional ao que me refería antes, ti o explicas moi ben, é certo que teñen que ser obras completas, que non se poden facer, non que non se poden facer fases, senón que sí, senón que teñen que ser obras completas para poder poñer a disposición de uso público e, polo tanto, no caso do edificio multifuncional, pois agora non podemos executar non podemos levar a cabo polo custo que supón a construción dese edificio multifuncional, porque hai que facer antes a demolición e, polo tanto, o que se fai é a demolición, o soterramento dese transformador eléctrico e acondicionamento da zona ata, como digo, para que se sepa claramente que non se renuncia a ese outro proxecto para poñer en marcha aí e levar a cabo ese edificio multifuncional. Pero é obra completa, é dicir, é a demolición, o soterramento do transformador eléctrico e o acondicionamento da zona.
Ajardinamento, bueno, acondicionamento con, efectivamente, algún banco e papelera que se poida disfrutar dese espacio en tanto en canto non se leve a cabo ese outro proxecto que xa se falou moitas veces. Respecto do tema das facturas que ti fas aí, bueno, son efectivamente 19.000 euros. Alén xa explicaba ao principio que unha das obrigas que contempla o Plan Único da Diputación é precisamente que hai que dar prioridade ao pago daquelas facturas de proveedores que superen os 100 euros de importe e que leven máis de 3 meses sin haberse executado o pago, co cal hai que incluir esas que están pendientes e que lle vou dar a palabra ao meu compañeiro Toni porque moito mellor el que a min che pode explicar as circunstancias desas facturas en concreto, repito, por importe de 19.000 euros. Pois, como ben che dixo a interventora na comisión informativa de onte, aquí sabedes que as facturas, de diferencia do que ocurría anteriormente, non pasan polas maus dos concelleiros, sino que entran por rexistro directamente, son facturas electrónicas e quedan custodiadas en intervención de onde non poden sair. Entón, ali están, cada concelleiro conforma as súas facturas. Non quero convertir, ou non vou permitir que convertas, digamos, a anécdota en categoría. Evidentemente, que sufre un retraso no pago das facturas, pois lle importará, pero o que hai que entender é que aquí entran todos os anos miles de facturas e que este Concello cumpre o período medio de pago a proveedores, cousa que sabemos que cando gobernabades vos non se cumplía nin de lonxe. Eso agora sí que pasa. Entonces, convertir unha serie de facturas que evidentemente dentro dun volumen enorme de facturas pois sempre pode quedar algunha traspapelada ou traspapelada dentro do departamento de intervención, digo, porque repito que non salen dali. Entón, non é responsabilidade evidentemente de cada concelleiro conformar as súas, pero despois o feito de que se paguen antes ou despois é un procedimento que non depende da vontade política. É dicir, hai unha normativa que establece un orden de prelación de pagos e unha vez están conformadas facturas, que poden tamén entrar tarde pola plataforma FACE, se procede ao seu pago. Por lo tanto, repito, non convertamos o anécdota en categoría porque este Concello cumple o período medio de pago a proveedores. A partir de aí, eu evidentemente non conozo o detalle de cada factura porque cada concelleiro, repito, conforma as súas. Se che dixo onte que estés á túa disposición no Departamento de Intervención e unha vez que as vexas, se che queda algunha dúbida, pois o falamos e o explicamos sin ningún problema. Sí, algunha cosa máis? Sí. A ver, bueno, eu preguntaba porque, como ben dís, as facturas teñen que estar conformadas por algún concelleiro e eu preguntaba porque aquí estades os concelleiros que conformades facturas. Entón, imagino que quen conformou estas que acabo de preguntar nos podría contestar ao que preguntábamos. Ahora, se o queredes trasladar a nosa consulta, tampouco pasa nada, non? Volveremos a preguntar por elas cando as vexamos, non? Tampouco pasa absolutamente nada, non, con eso. Pero, bueno, como era algo que estaba pasando inadvertido, pois a nos interesábanos tamén deixalo de manifesto para falar deste plan único da Diputación, donde sí nos gustaría conocer tamén os criterios que utilizáchedes para incluir as obras, porque é ben certo que este plan único que fai eliminar despois subvencións posteriores que tradicionalmente estaba dando a Diputación en distintos ámbitos tamén de xestión do Concello, non? E ámbitos que non aparecen reflexados nestas obras que vos colledes, non? A nos, por exemplo, chámanos moitísimo a atención que para o rural, para obras no rural, vos estedes destinando aquí, creo recordar, apenas, aínda non, o 2% de todo o investimento que aparece aquí, o 2%, non? Cando o propio criterio que escolle a Diputación para facer o reparto de fondos fixa un 15% por número de parroquias, non? Que debe de ser un criterio importante para que o Concello das Pontes sexa un dos concellos máis favorecidos neste plan, non? Creo recordar que está Narón, Santiago, poucos máis hai por enriba do orzamento que lle corresponde ao Concello das Pontes e os que están por enriba tampouco teñen tanto máis, non? Están no orden deste 1,5 millón. Pero xa digo,
si os criterios que se escollen, un deles, cando menos, aplicando solo o de número de parroquias, xa sin entrar a falar tamén da superficie do Concello e demais, non? Pero vos, con esos criterios que farían que ao rural lle corresponderan uns 233.000 euros, non? Os solventades en 31.000, bueno, pues sería un criterio que habría que justificar, porque evidentemente non será que o rural non é prioritario, non? Ou entendemos tamén que non será que non se van a cometer máis obras no rural. Home, pode ser que vaya con cargo aos orzamentos do Concello, pois teremos que esperar a ver os orzamentos do Concello a ver se iso é correcto, non? Pero, xa digo, chámanos moito a atención. Si é certo que, bueno, tanto Casete como Terbá son destas obras xa que se levan comentado nestes plenos, non? Co cal, evidentemente, que son necesarias e deben de ser prioritarias, non? Pero entendemos que non son as únicas. Por exemplo, agora, vénseme a mente o de suministro de auga que hai pendente en Sucadío e nas Lamelas, non? Aquelo que dixeches que estaba destramitando, que tiña despedido a autorización a Augas de Galicia, que estaba todo listo, que había un proxecto, por certo, que pedimos para ver, aínda non o vimos hoxe, non? Pero, bueno, ese podría entrar aquí tamén. Podrían entrar aquí, non? Tamén é prioritario, porque estamos falando de suministro de auga, non? Pero non aparece. Entonces, sí, se nos puiderais aclarar cales son os criterios, se que os hai, para escoller que tipo de investimentos se fan e cales non, ou, mellor dito, cales se incluyen e cales non, pois igual nos axuda no noso posicionamento. Queres añadir algunha cousa máis? Ou... Contestedes, evidentemente. Vale, no, pero mellor pregunta xa todo agora. Sí, despois xa che contestamos a todo. Non teño máis preguntas, quería que me contestaras a esa para fixar posición. Pero queres facer algunha intervención máis? Sí, despois de que me contestedes. Bueno, pois os criterios xa os expliquei a María, son obviamente os que lle manifestei de priorización, os que nos consideramos máis prioritarios, en moitos casos totalmente urxentes, e falados cos veciños, consensuados con veciños e recollidos das peticións, de numerosas peticións, non agora en 2 meses, nin en 6, sino xa en moitos casos do ano pasado, de distintas reunións co distinto texido asociativo de As Pontes. Repito, falemos das obras que traemos aquí, falas outra vez da de Sucadío e Lamela, xa se che contestou, obviamente non teño a documentación aquí agora e non che podo decir máis, xa che contestei no pleno, efectivamente, que estaba o traballo que está feito, se non bicho o proxecto, che prego que nada máis finalice este pleno, acudas ao Departamento de Obras e que che faciliten eses proxectos. E pouco máis, non che vou decir nada máis do de Sucadío e Lamelas, porque agora mesmo non teño aquí a documentación, non sei se hai algo máis que añadir o que xa falado nos plenos anteriores. Repito, as obras que traemos son estas, é do que estamos a falar, do que temos que debatir. Si queredes algunha aclaración a maiores da comisión informativa na que se fixo e da explicación que ven de dar alén ao respecto de cales son as circunstancias e en que consisten todas estas obras, e este é o pleno que nos ocupa. Ao tema das facturas que facías mención, repetir unha vez máis, que son por importe de 19.000 euros, cales son as circunstancias desas facturas que o explicaba moi ben Toni respecto de que en moitos casos hai facturas que poden quedar traspapeladas ou non, ou sencillamente quedar no fondo do importante número de facturas que entran neste Concello, que en calquer caso están no Departamento de Intervención e que, polo tanto, poden surxir na ingente cantidade de facturas que chegan, pois, lóxicamente, pode surxir que un pequeno número de facturas, pois, se vaia máis alá deses 3 meses. Entendendo tamén e deixando de manifesto, como moi ben facía Toni, que en calquer caso este Concello cumple rigurosamente co promedio de pago a proveedores. E, polo tanto, nada máis que añadir. Si queres añadirte algo máis, sí, veña. Bueno, os criterios, polo que dis, entonces, as conversas que mantedes cas asociacións de veciños. Sí, e ademais o noso criterio tamén, porque tamén é a nosa responsabilidade e a nosa obriga
ter criterio. E, polo tanto, tamén, lóxicamente, dentro desas responsabilidades de goberno e desas responsabilidades que temos que asumir de decisión, en moitos casos, e de priorización, repito, porque vai no cargo, vai na nosa responsabilidade que temos que asumir. Esa priorización e, polo tanto, tamén é o noso criterio, basado, como digo, nas conversas con veciños, con asociacións, co distinto teixido asociativo do Concello de As Pontes. Bueno, pois, nada, saludar aos veciños do rural e decirlles que falen máis con vos, porque neste plan de casi 1.600.000 euros vanlles 31.000 euros. Que tomen nota cando teñan as conversas e o falen tamén. Non? Espera, que... porque... pero sí, pero falo, non falo... Sí, vas a falar, que tú falas moito, despois douche outra vez. Non hai problema. Para aclarar, os veciños e veciñas do rural, que de todas formas vou a dar agora a palabra ao meu compañeiro Antón, os veciños e veciñas do rural de As Pontes, cos que se fala habitualmente, moi a menudo, coñecen perfectamente a disposición que nos temos para co rural pontés. E tamén para continuar mellorando os servizos do rural e para irlos dotando de unha maior calidade de vida a todos os que viven na zona rural. O feito, como moi ben decías, que aquí efectivamente van obras tamén, inversións para cometer no rural, tú mismo falabas de hai que esperar os presupostos e tal, pois sí, van a ir un importante número de inversións tamén para acometer no rural con fondos propios, como se fixo sempre. Dende que nos chegamos a este Concello, levamos invertido no rural pontés pois unhas 50 veces máis do que invertiche ti cando estabas gobernando. No mesmo período de tempo, que nos levamos agora, creo que 11 anos, que foi o que ti botache aquí, pois non me atrevería a dar unha cantidade, pero poñendo números seguramente unhas 50 veces máis do que invertiche ti. E seguiremos a facelo, mellorando, lóxicamente, todo o que poidamos e atendendo as necesidades do rural pontés. E voulle dar a palabra a Toñín porque me estaba insistindo que quería decir algo, lóxicamente contestando ás túas manifestacións, que non eran preguntas, eran manifestacións, pero ele tamén quere manifestar algo. Hola, buenos días. Vamos a verlo. Mira, aparte do pos da Diputación por Rural, fixemos as seguintes obras: Cadavás, Pena do Couto, Pomar, Pazo, Espelleredo, das cuales non apoiaste. Os do Bloque non apoiaste ninguna. E foi a parte do pos. De tal forma que, coa boa gestión que leva este Concello, vamos facer moitas máis obras das que vean no pos no rural. Ben, aclarado isto, si queres facer algunha pregunta ou queres seguir facendo manifestacións, pois tes a palabra outra vez. Aclarado é un término un pouco excesivo, me parece, non? Se iso é aclarar, bueno, pois que yo aclara quen yo ten que aclarar. A nós non fai falta porque xa o temos moi claro, non? Pero sí que nos gustaría que yo aclarara aos veciños do rural por que nun plan que solo por número de parroquias lle deberían de corresponder máis de 200.000 euros, ao final o zanxades con 31.000. Bueno, que se explique, nada máis, non? Tampouco nos preocupa. Mirade, sempre vides o mesmo, non? De que fixemos nós, que deixamos de facer e tal. Vou decir xa por anticipado, non? Tedes sempre un discurso de que nós negociábamos como negociábamos e que ao final, ahora vos estades pagando o que nós non pudemos negociar correctamente, non? Ese é un discurso que dade, sobre todo, falando dos poboados, non? O Concello colleu os poboados aí por nada e agora nós levamos gastado millóns de euros nos poboados. Bueno, é un discurso que xa levades facendo desde fai tempo, que pode ter
bueno, pois o seu calado tamén entre parte da poboación, evidentemente, non? Pero que se vos vai a volver en contra, xa vos lo dixemos tamén, non? Porque vos ahora mesmo estades presentando en este pleno, só en este pleno, sin entrar en máis consideracións, pero neste pleno, estades presentando obras como prioritarias e que vai a pagar o Concello, é dicir, que vamos a pagar todos, non só o PSOE, evidentemente, todos vamos a pagar, non? Como cando facía investimentos o BNG, non eran investimentos nin do BNG nin deste concelleiro, non? Eran os investimentos do Concello, non? Bueno, pois vos estades presentando aquí proxectos como prioritarios, os máis importantes económicamente tamén, que, baixo o noso punto de vista, e creo que o voso, que se manifestou tamén públicamente, non lle deberían de corresponder ao Concello das Pontes. Non lle deberían de corresponder ao Concello das Pontes. Nós nos vamos a criticar, vades a facelos, non? Non decimos que estemos en contra desos proxectos tampouco. Nos estamos falando da xestión que vos estades falando, non? Da que estades presentando. Por exemplo, infraestructuras deportivas, campos de fútbol. Tradicionalmente, esas obras que nas executa é a propia Diputación, con fondos da propia Diputación. Outro día, pois, mirábamos que o presuposto medio do proxecto tipo que tiña a Diputación era en torno a 200-300.000 euros para esos campos de herba artificial, excepto nun concello onde chegou a gastar 600.000 euros, pero con cartos da Diputación, con proxectos da Diputación. Aquí non. Aquí non. Aquí vámonos a pagar todos, vámonos a quitar destes 1,5 millón de... Sí, bueno, 1,5 millón de euros que nos corresponde, non? Vamos a ter que pagalo nós, non o vai a pagar a Diputación, non? Pero, bueno, non é só eso, non é só eso. Aí xa somos singulares, non? Cando se negociou tamén o convenio con Endesa, vosotros negociaches moito millor do que negociábamos nós na nosa época. Bueno, pois decir tamén que Endesa, noutras partes do Estado, cando negociou cesións de instalacións deportivas, negociou nas previa condicionamento das instalacións, e chegou a gastar ata 15 millóns das antiguas pesetas. 15 millóns. E non fixo só campos de herba artificial, fixo tamén pistas de tenis e demais, antes da súa cesión. Aquí non. Aquí vamos a gastar nós. Vamos a pagarnos esa infraestructura, que é prioritaria, que é necesaria para un grupo... Kiko, igual que os poblados. Deixasme acabar? Sí, pero igual que os poblados. Porque a ti pareceche que isto de dirixir un pleno é facer o que che dá a gana? Creo que non, Monse. Un mínimo de respeto. Un mínimo de respeto. Non tensionemos o pleno. Non tensionemos o pleno. Vale? Estou dando o noso posicionamento, estou dando argumentos e despois nos queres rebatir, eu encantado de que se poidan rebatir aquí. Bueno, estaba dicindo que é parte dunha mala negociación e que estamos pagando todos agora. Por exemplo, infraestructura deportiva, que é necesaria e é prioritaria, sí, prioritaria para un colectivo concreto tamén, non para toda a poboación, pero prioritarias habría máis investimentos que despois podemos falar deles e que, xa digo, son tamén prioritarios para vos porque tamén os incluíches noutras líneas de axuda ou de financiamento tamén, non? Pero non só eso, xa se falou aquí tamén do tema do lago, exactamente igual. Vos negociades o tema do lago e despois o que facedes é investir no lago. É dicir, hasta o mínimo que serían os servicios básicos, electricidade, auga e saneamento, os vamos a ter que executar dende o Concello. Os vamos a ter que executar desde o Concello. E despois vamos a meter módulos que habrá que quitar e facer outras instalacións tamén, porque aquelo hai no que condicionar. E como non se fixo antes? Ou como non se puxo ese compromiso tamén cando se negociou o convenio? Porque armas había, instrumentos había. O que pasa que non se quixeron levar adiante. E máis, non seguimos afirmando que estades actuando nunha situación ilegal. Manifestamente ilegal. Vale. Ahora, vosotros veredes, continuade, que tampouco hai ningún problema por aí. Por lo tanto, nos queremos que o plan que estades traéndose aquí deste 1,5 millón de euros, o que vos veñen a facer a vos é salvar a vosa incompetencia a hora de facer negociacións, ou, cando menos, falta de empuxe a hora de facer negociacións, falta de posición a hora de facer posición tamén, non? E que, máis ou menos, recorda xa aquel
que nós entendíamos que estaba desterrado xa fai anos, que causou bastante dano nesta poboación, que era aquela autosuficiencia que non necesitamos de ninguén, porque aquí temos recursos máis que dabondo para facelo nós todo. Non se necesita axuda de ningún lado. E volvemos ao mesmo. Aquelo que noutros concellos fan outras administracións, aquí non. Aquí vai no facer o propio concello. Punto. E xa está. Bueno, se a vos parece que esa a forma de actuar, é a vosa decisión, evidentemente tamén. E despois, en canto á selección que facedes de obras, pois o que decir, home, é certo que nós pudemos ter entregado escritos dicindo que obras nos parecerían que deberían de incluirse en este plan, non? Tamén é certo que vos pudeches chamar antes para sentarnos e falar de que obras se podían incluir en este plan, non? Bueno, non se fixo ningunha desas dúas cousas, vos decidides traer estes proxectos, e son proxectos que para nós o que evidencian claramente é que non sodes quen ou non queredes reconocer cales son as prioridades e as necesidades deste Concello. Vos estadelo cifrando novamente humanizar rúas, instalacións deportivas, pero non vemos por aquí ningún tipo de investimento económico productivo, non vemos ningún tipo de investimento realmente social tampouco. Home, podríamos tirar man desos proxectos que xa conoce Ana da minería, non? E ver calos podrían encaixar aquí. E se podrían encaixar ou non. Por orzamento encaixan algúns. Igual é que non eran necesarios. Igual é que, como xa caducou o plano da minería, pois tamén caducaron os proxectos, por certo, tamén pagados, non? Pero que estarán por aí. Nos entendemos que algún podía entrar. Algúnas necesidades dos polígonos industriais, non? Podían entrar por aí tamén. Algún proxecto que podía ser xerador de emprego, ademais de atender determinadas necesidades, que entendíamos todos, que eran prioritarias tamén, non? Por lo tanto, a ver, nós entendemos que tiñades unha oportunidade boa de deixar ver cal sería o voso proxecto de futuro para este pobo. Estamos falando de investir 1,5 millón de euros. É moito carto, non? E vos estádolo destinando, pois, na súa maioría, casi nun 50%, alguén dixo por aí un tercio nada, estamos falando de un 42%, non? Casi a metade nun investimento que é campo de herba artificial. Bueno, que vos cifrades que será para o fútbol e para o rugby. Home, nos aspiramos, cando menos, o esperemos tamén, que o resto de instalacións tamén a poidan utilizar outras entidades, non? Como se decía, e que estes mismos campos os poidan utilizar tamén outras entidades, non exclusivamente o fútbol e o rugby. Igual que o resto de instalacións, tamén esperamos que o rugby non teña que xogar exclusivamente neste campo de herba artificial ou algún outro clube por aí pois poida disfrutar tamén del. Nos entendemos que sería prioritaria, é unha demanda social desde fai moitos anos, sí, non digo que non, pero o certo é que para nós debería de haber outras necesidades a cubrir prioritariamente con un investimento de 1,5 millón de euros, que é moito carto. E xa digo, levádelo maioritariamente a unha instalación deportiva que tradicionalmente financiaba directamente e executaba directamente a Diputación. Non sei cal é o caso aquí de que non se poida facer, non será porque non teñamos fío directo que a Diputación, digo eu, non? Pois vamos a executarnos e despois destinades outro 15% ao que sería o lago, que todos entendemos que non debería de facernos sería o Concello, non? Pero estámoslo facendo e xa digo, sobre unha base que non ten sustento ningún, Bueno, falabas de xestión. Obviamente, a nosa xestión, sin duda, é outra totalmente distinta a que fixeche tú cando estuveche aquí con responsabilidades de goberno. A proba deso, sin duda, son os 11 anos que estiveche aquí e os 11 anos que levamos nos que se pode ver claramente e cada un xuzgará as distintas digamos, matices, os distintos matices desas dúas xestións, a vosa e a nosa. A min sorpréndeme a túa falta de memoria, pero afortunadamente creo que a xente ten memoria e espero que
bueno, todo o mundo sea consciente respecto desa memoria. Tú falabas do acondicionamento de instalacións, eu che decía, pido disculpas por interrumpirte, pero, bueno, é que oír cousas dese tipo, pois, bueno, fan que ao mellor salte un pouco, bueno, pois, de maneira impulsiva, recordándoche igual que os poblados. Falabas, non sei a que te refires, de algunha cousa, manifestamente falabas de ilegalidades manifiestas, tú sabes moi ben cal é o camiño para dirimir, xa o fixeches, e, polo tanto, se consideras algunha ilegalidade, como ti dis, non irregularidade, pois que irregularidades, pois probablemente haxa moitas, pero ti falas de ilegalidades e, polo tanto, xa sabes cal é, coñécelo moi ben o camiño. Nada máis, falamos destas obras, xa che dixemos cales son os criterios que nos consideramos, que forman parte da nosa responsabilidade á hora de decidir cales son esas obras a levar a cabo e, repito, son cartos que proveñen directamente da Diputación da Coruña. E nada máis, vamos a proceder á votación do POS, do Plan Único de Diputación, e votos a favor de aprobar o plan. Votos en contra? Abstencións? Ben, moitas gracias a todos.